Froilán. Naceu en Vilalba, Lugo, o 17 de febreiro de 1947. Estudou Ciencias de Información e Mestre. Foi funcionario da Xunta de Galicia, da que actualmente está xubilado. Traballou en Radio Popular de Lugo e na delegación en Lugo do Ideal Galego. Dirixiu distintos programas culturais na Radio Galega. Foi guionista e director de producións audiovisuais. Pronunciou moitas conferencias de milleiros de actos culturais. Ten un amplo número de publicacións. Actualmente colabora na www.galiciadigital.com, La Voz de Galicia, Radio Populares e Onda Cero de Lugo. Xulio Xiz, en toda a súa trayectoria, acadou premios nacionais e internacionais. Por suficiente que estar aquí a gusto. E séntome ahora, se me falta tamén me levanto. Xulio Xiz ou Julio Xiz, entendo das dúas maneiras. E contesto a calquer cousa que se vos ocurra. Pero eu quería decir un pouquinho algo ao principio sobre San Froilán, o San Froilán, e logo despois preguntadesme o que queirades. É que, claro, por un lado, temos San Froilán, a festa, pero guai, o San Froilán, que é o santo. Eu escribín fai moitos anos este libro, que das poucas historias que hai en relación con San Froilán, un rapaz de Lugo que chegou a ser santo e hoxe é o noso patrón. As festas, pois, digamos que en principio poden ser de dúas maneiras, unhas religiosas, como a de San Froilán, non son religiosas as do Nadal, ou festas profanas non religiosas, como pode ser o Ar de Lupus, ou como pode ser o Antroido. Son dúas formas diferentes porque pois, os nosos devanceiros tiñan por unha parte unha fe moi profunda e iso vertíase nas festas, pero tamén tiñan ganas de pasalo ben da forma máis tola incluso en algunhas ocasións e por eso había eses dous tipos de festa. Bueno, os povos teñen patróns. Houve tempos en que a religión era tida máis, non sei se ter en conta, estaba máis diante de todos nós, influía moito máis en todas as cousas da nosa vida e entonces, por eso, todas as festas religiosas, ou a maioría das festas, teñen dedicación a un santo. Falábase, dixeron os presentadores, eu nací en Vilalba. En Vilalba o santo patrón é San Ramón. Resulta que era un santo catalán que tuvo moita devoción nas terras de Galicia o século final, o século XIX especialmente. Pero logo temos San Froilán. Bueno, pois en Sarria o San Juan, en Guitiriz o San Juan tamén, en Begonte o San Pedro, cada un da súa devoción. Pero son moitas veces santos que son de fora, por decirlo de algún xeito. Nós temos un santo noso. O San Froilán é un dos nosos. Naceu en Lugo. Naceu nun sitio que lle chamaban o Regueiro dos Hortos. Si conocéis pola zona do Carmen, na zona do Carmen, que é unha rúa que baixa hacia a Capela do Carmen, e mirades por ali un campiño que hai, veredes que hai un monolito, e dice aquí naceu San Froilán. Non exactamente ali, pero naquela zona, no Regueiro dos Hortos, que aquel era, como se chamaba así na antigüidade. Pois era un rapaz que naceu no ano 832, hai casi 1200 anos. É unha cifra difícil de asumir para os que tedes 10, 11 ou 12 anos. 1200 é unha cousa demasiado abstracta, pero bueno, fai moitísimos anos. Estudiou aquí na catedral, tiña vocación de santidade, se que se pode decir así. Chegou a santo, predicou pola zona de León, foi obispo de León e foi santo. Entón, León teno como patrón, pero non quixo que quedara atrás, xa que era lucense, é o noso patrón. Non hai moitos rapaces que deben o nome de Froilán. Pois o mellor é que resulta que non nos gusta moito ese nome.
A miña filla, que naceu o día 5 de outubro, tenme dito, menos mal que non me coñestedes Froilana. Parece que é un nome que non é demasiado sonoro así, non? Para a utilización diaria, pero bueno, en tempos Froilán era un nome galego, e de feito, cando os reis eméritos quixeron premiar de alguna maneira a Lugo para que se soubera que Lugo se tiña en conta como cidade romana e histórica, resulta que a súa filla Helena nomearon a duquesa de Lugo e o fillo maior de Helena chamaronlle, ten varios nombres, Froilán. Non hai moitos Froiláns, en este momento que me sone, solo está este Froilán, o fillo da duquesa Helena, sobrinho do actual rei e neto do rei anterior. Falábamos de festas religiosas. O San Froilán é unha festa religiosa, ainda que perdeu un pouco ese carácter, pero se vos fixades, o día 5, o día de San Froilán, hai unha misa solemne na catedral, na que vai o concello, vai a banda, e mañá hai unha misa en latín na catedral, creo que ás 11, para lembrar aqueles tempos no que as misas eran en latín, respetando a tradición, que non se entendía moito. Enténdese as misas perfectamente, porque o que dicen entendemos, pero para lembrar precisamente aquel tempo. Pero hai que ter en conta que estas festas, por certo, dixeronme, están moi agitados hoxe, van falar eles máis que ti, pois a ver se é verdade, pero estáis moi caladiños, cousa que se agradece. Pero seguir vou a parar e preguntarles o que queirades, porque o que quería decir é que as festas, estas festas, empezaron sendo feiras. Imaginadevos o que sería que chegarades pos o recinto feiral e que veirades unha feira de vacas ou de cabalos, pero isto equivocaronse de sitio. Non se equivocaron de sitio, equivocaronse de ano. Nos anos 60, nos fei ahora 40 anos, aínda viñan das aldeas do arredor con cabalos, con bestas a vender, que as ataban nas reixas do seminario. Cando era rapaciño, teño pasado por ali e había un mercado de cabalos. E fai pouco, pois diante do Palacio de Xusticia, pois vendíanse todo ese tipo de artiluxios que se utilizaban antes no campo, pois desde enciños a cestos, a estrobos, todo tipo de material. Eso pasou. Pero o San Froilán era unha feira en tempos nas cidades para darlles vida. Os reis autorizaban a que se fixeran feiras porque era ocasión de que viñera xente de fora a vender os seus produtos e que se puderan comprar a precio asequible. Era mover as produccións de todo tipo, era producir diñeiro e darlle vida á cidade. Entonces, o San Froilán primeiro foi unha feira que logo foi evolucionando cos tempos e agora é unha festa, unha boa festa. E sei que algo máis tiña que decir, pero non me acordo. Pero si vosotros preguntades algo, así sei por onde van os vosos posibles intereses, porque eu quero pensar que estáis aquí para disfrutar un pouco do tema, que non estáis obligados como se fora unha clase, que tampouco pasaba nada, o sea que de todas maneiras eu estou convencido que se aprende de sempre. Hai un refrán galego que dice: está un morrendo e está aprendendo. Quere decir que un pode ser moi vello, pero sempre está aprendendo algo. Os outros aprendedes coa curiosidade dos poucos anos, nos libros, nos que vos contan, pero os maiores tamén aprendemos todos os días, porque cada vez que salimos da casa sempre vemos algo novo, algo diferente. Por eso, a veces, os maiores, os vellos, temos cousas que contar
porque os rapaces novos non podedes ter a cantidad de cousas metidas na cabeza que os maiores vamos a cumplir. Se me decides algo, así sei por onde queréis que vayamos. O vemos, son así, hoxe son as barracas electrónicas, con pantallas, nos meus tempos, pois as barracas que había eran acordas e falar forza para que a lancha se movera. Nos meus tempos o máis novedoso que había, creo recordar, eran os coches eléctricos, que hoxe era unha cousa tremenda. Cando casi non había coches por as calles, resulta que había uns coches eléctricos que lle metías unha moneda e se movían. Eu casi nunca conseguía que fueran para diante, porque casi sempre iba para atrás. Pero era igual, valía a pena exactamente igual. E unha cousa que eu recuperei que me chamaba a atención, había en tempo, eran portugueses, era como unha especie de pozo profundo, non creo que teñáis os vosos pais, seguro que ainda tuveron tempo de verlos, un pouco chamalle el pozo de la muerte. Era como unha estructura que era un pozo e dentro homes que montaban en motos e as motos subían polas paredes. É que en principio aquilo parecía un milagro. Bueno, non, eso técnicamente, científicamente, supoño que vos teñen falado no momento da forza centrífuga, pois esa era a cuestión. Subíanse nas motos, aceleraban e coa velocidade que collían pegábanse, subían polas paredes de maneira que parecía algo milagroso. Era unha das barracas daquele. Sempre houve de alguma maneira barracas e en tempos era moi famosa Barriga Verde. Manuel María ten unha obra con ese título. Barriga Verde era unha especie de espectáculo que se montaba especialmente diante do museo na Plaza da Soledad, donde salía un payaso fora para animar a xente a que entrara. Entón, facía, no meu tempo chamábamos facer as comedias. É dicir, facer as comedias era provocar que a xente se rira e que entrara a ver que pasaba no interior. No interior cantaban, bailaban, contaban chistes, casi como un club da comedia. A ver, arriba. ¿Cuáles atracciones había cuando tú eras pequeño? No, me refiero a cuál era a túa favorita, ou a túa favorita atracción. Atraccións. Primeiro había poucas. E segundo, non estaba en unha mellor situación económica como para poder ir a moitas atraccións. Daquela, bueno, era un pouco era o San Ramón, eran unhas festas que eran 3 ou 4 días, pois é que non teño recordo así de ningún. Unha vez fomos coches eléctricos e aquilo era unha cousa tremendísima, non? Era moi difícil entonces achegarse a cousas deste tipo. Onte levei a dúas das miñas netas ás atraccións e tuvemos un pequeno disgusto porque non puderon ir a máis que dúas, porque poñemos de dicir, mira, son moitos días, vamos ir a dúas cada día e temos discusións por eso. Entón non había discusións, había moi poucas atraccións, non había diñeiro, e entón da miña nenez eu recordo exclusivamente unha vez que fomos coches eléctricos e aquilo era unha maravilla. Hoxe en día os coches eléctricos non vai casi naide, é que non sei incluso se este ano os hai. O que eu decía que entre os coches eléctricos e o ratón vacilón, seguro que o ratón vacilón leva todas as de ganar. En tempos as barracas levarían as encargos ou incluso era unha cousa moito máis sencilla. Aquelo mover de maneira que puideran xirar un pouco.
non hai diferencia grande tendo en conta os artiluxos que se ten. Hoxe día abrazo, seguro que sí. Ali ao fondo. Na túa época, Sí. había como xogos de ti disparas a un globo e che dan algo, ou non había nada disso? Non me entendí do globo, como era? Como os dados. Ah, sí. A ver, efectivamente, tú dixeche moi ben na túa época. A ver, sigue sendo a miña época, o que pasa é que as épocas van cambiando moito, que eu son festeiro, non que me guste bailar, pero sí, gustame andar pola festa vendo todo o que hai, porque xa dicía que deso se aprende. Pois mira, recordo o que agora hai, que decir, non había globos para tirar de un dardo, nin había balós para tirar para conseguir outros balós, pero había cousas que agora fai pouco que as había. Pois colocaban uns cartóns de tabaco, unhas cacetillas de tabaco para intentar meter polo medio alguna cousa ou tiralas de alguma maneira. Había pois unhas barracas que tiñan como unhas cintas con confeti, trozos de confeti, trozos de serpentina pegados nos dous extremos, e entón, pois eu vi con dardos tamén, para que quen rompera esa serpentina levara un premio. Todo era moito máis rústico, visto con ollos de hoxe. Daquela parecíanos o máis natural do mundo, pero claro, que agora vos poñen un trociño de papel pegado arriba e abaixo para que intentedes rompelo, é dicir, iso é moi primitivo. Sí, pero é que era o que había. E daquela parecíanos que era a cousa máis moderna, e é que era a cousa máis moderna daquela, claro. Sí, a fondo. E cando eras xoven, que lamentadas ponías nas xestas? Que lamentadas? Bueno, mira, hai unha cuestión que efectivamente parece moi interesante o tema. O das lampetadas non é de hoxe nin de onde, iso é de sempre. E os que somos lambós, pois, lóxicamente tuvemos que aprender de alguna maneira. Sendo de Vilalba, as lampetadas en Vilalba eran con roscón, especialmente. Todo entón se facía na casa. Non había, eu acordome que para que Vilalba aparecera unha pastelería, pois tuvo que aparecer fai 30 anos, 40 anos, pero antes non había pastelería. Facíase o roscón, e o roscón facíase na casa, non se comercializaba como un roscón que facían con ovos e con... Bueno, a teoría dice que só leva amêndoa, almendras e ovos. De cando en cando alguén tamén llevou unha fariña para espesalo, pero a teoría dice iso. E o roscón é delicioso. A mí sigue me gustando ahora como me gustaba daquela. Pero eran as lampetadas que había que se facían na casa. Home, sí, había caramelos, que tampouco se parecen nada aos de ahora, había bombóns. Como non había moita cousa para xogar, os rapaces, e especialmente as nenas, guardábamos os envoltorios dos bombós ou dos caramelos, porque viña en papel de plata. Era un papel, non sei se eso vos dice algo, pero un pouco como o papel albal de hoxe, e aquelo era unha cousa maravillosa, e gardábase e estirábase, e gardábase no medio dos libros para que estuvera moi ben conservado. En fin, que había lampetadas, pero todo era moito máis caseiro e máis modesto que hoxe. Aquí as mazás cobertas de caramelo, cando era pequena, aquelas mazás que viñen en un pau cobertas de caramelo, eu recordo que era o mismo que me chamaba a atención. Pero iso xa é unha modernidade. Bueno, e as que ser moi pequenas. A ver, escoitamos, se non... A ver. Os
fogos de artificio, sí. Mira, é unha cousa no que eu pensaba, cando vemos esos fogos de artificio que están botándose por aí, pensamos, que cousa máis bonita porque inventa. E resulta que están inventados fai moito tempo. Que ocorre? Antes os fogos máis que nada eran de ruido, porque os de lucerío, os nocturnos, son bastante máis caros. Pero asombrábame é que os fogos de artificio inventaronnos os chinos. Eu non sei se foi a dar por anos 600, moito máis de 1000 anos. E o que ocorre é que aquí sempre o soubo, así que se teña recordo, e incluso nas vellas festas de San Froilán, falábase de disparar fogos de artificio. Posiblemente foran só dos de ruido, pero sí que houve sempre fogos de artificio, especialmente tendo en conta que nas cidades como esta, os fogos, e mesmo nas aldeas, hasta que sale un fuego e estompa, non se sabe que empezou a festa. Vi moitas maus por ali, agora non sei a quen atender. A Día de María. Cando eras pequeno había alguna atracción que hai o día de hoxe? Se había alguna atracción das de hoxe, pois ahora mesmo non recordo algunha así. Todo evolucionou de tal maneira que aínda que foran parecidas non se parecerían. Entonces era todo moito máis personal, todo era actuación personal, e hoxe as máquinas van dominando un pouquinho o tema. Vexo unha mala ali que lle está axudando incluso, pero agora vamos por aí. A verdade é que non se parecían nada. Os da miña época, e dos hai maiores, os da miña época alucinamos coas cousas de hoxe, o que aos outros vos parece o máis natural. Claro, é que, pasando o tema, é dicir, eu vexo o meu neto que chega a casa con un ordenador. Eu tuve un ordenador, por suposto, cando cumplimos 55 anos, unha cousa por estilo. Ele, con 10 anos, traballa con un ordenador. Pois as cousas cambiaron a esa velocidade. Vadesme permitir que diga unha cousa. Houve un político en España que se chamou Alfonso Guerra, socialista, foi vicepresidente do goberno e en un momento dado dixo cuando nosotros gobernemos a España non la va a conocer ni la madre que la parió. Con esto digo o mellor me sale un pouco de tono, pero isto é lenguaxe dos periódicos que entonces puideron saber os nenos e os maiores. Bueno, é unha frase que tampouco vai andar repetindo a todos os días, pero quería decir que a España, despois de uns anos, naide a iba a reconocer. E o certo é que a España que eu conocí os fai anos non ten nada que ver con esta. A miña filla naceu cando morreu Franco. Pois en este tempo España non é para nada aquilo que conocimos os maiores. Da mesma maneira, as festas de entonces e agora non teñen nada que ver. O que pasa que a vida é ir cambiando e descubrir cada vez que salimos da casa que o mundo de hoxe xa non é o de onte mesmo. Nós axudamos a facelo, pero o mundo está cambiando continuamente. Estaba primeiro a mão levantada que lle axudamos a levantar. A ver, non mentarei. Nos Froilán antes... Iso tamén é unha modernez vista por min, visto posiblemente, claro, na época dos vosos pais. A ver, eu organizei o San Froilán 6 anos.
anos 83 ou 89. Daquela había todo eso, que pensade que daquela tempo, pois non sodes vos, son xa os vosos pais, pero que o tempo vai cambiando dunha maneira tremenda. Pois iso a mellor é de principio dos anos 80 ou do final dos anos 70. Para vos é antigo, para min é moi novo. David? Si antes existían as casetas de fútbol. Sí, o das casetas do fútbol é unha boa pregunta. As casetas do fútbol, mira, hai fotos de principios dos anos 20 aproximadamente. Había unhas casetas que tampouco se parecen nada as de hoxe. Había casetos, pero auténticos casetos do pulpo, e estaban situados na zona da Mosqueira. Para os que nos saibades onde é a Mosqueira, é na zona da muralla que dá hacia a estación de autobuses, onde están aqueles arcos da muralla, en toda a muralla, toda esta rasa do paseo, para ir un sitio que teñen 2 arcos. Ali estaban os casetos do pulpo. Era simplemente, se tedes ido ás feiras, a feiras por aí na zona rural, Monterroso, Castro, Rábade, veredes que hai unhas tiendas con lona ou así para vender ou comer o pulpo. Daquela, as casetas eran así, levan centos de anos sendo as casetas do pulpo, pero foron evolucionando e hoxe en día son auténticos restaurantes. Tamén daquela era moitísimo máis barato que hoxe ir a comer o pulpo, pero a tradición vende moi longe. Ali hai unha mala? Sí. Que aí dades. Sí. A ti de pequeno había churro. Si había churros, sí. Sí, no, eso sí. Sí, no hai que, a ver, eso é unha tecnoloxía, digamos, básica e antigua. A fin de contas era facer unha masa e logo, por un artiluxio, salía un churro feito e caía no aceite e facíase. Si había churros, incluso, pois, no meu pobo, en Vilalba, había unha churrería permanente, cousa que hoxe en día non creo que haxa, pero unha churrería que funcionaba todos os días. Hai cantos anos empezou a celebrarse a feira? Pois non sei decir exactamente, porque empezou sendo feira, e entón como feira, pois me parece que leva 305 anos ou así. O que pasa que son moitos anos. Primeiro foi feira, pero feira, dicen os historiadores, que xa daquela a xente viña. Bueno, é que o tema da feira, veredes, o San Froilán celebrase en outubro, precisamente porque era unha festa campesina, labrera. Viñan as xentes do arredor, e a xente que viñan aquí xa segaran, xa mallaran, tiñan recollido o pan, chamábase o pan, o centeo, e xa recolleran as patacas e incluso recolleran os fentos para estar as cortes durante o inverno. Entón tiñan acabado o traballo no campo e entón dedicábanse a disfrutar durante unos días. Por iso é a festa do outono. Ainda hai máis tarde, porque en Mondoñedo son as San Lucas que venden a continuación, pero a festa do San Froilán era feira que se facía cando xa estaban os traballos feitos e podíanse permitir o luxo de vir a pasalo ben. E en esa feira había o polvo e o pulpo, e entón eso foi evolucionando. A xente deixou de comerciar e empezou a festexar, hasta que ahora é totalmente festa. Outra má valía.
Bueno, eu teño que decir, eu de pequeno non viño aos Alfroilán, pero, efectivamente, eu de pequeno, as miñas festas seremos San Ramón en Vilado. Eu vim para Lugo con 17 anos, que me parecía daquela que era pequeno, pero a vos, resulta que os 17, vos parecerán que son xa xente moi maior. As casetas e todo eso foise quitando da ciudad, pois porque, por unha parte, estorbaban, e por outro, non cabían. Porque, claro, non se parecía o número de agora. Fondo de Santo Domingo, é dicir, as fotografías dos anos 40, 50, vese que as casetas, os que había, as atraccións, estaban entre a Plaza de Abastos, o mercado de Quiroga Ballesteros e o fondo de Santo Domingo. Pois aí agora hai aparcamentos e non hai nada máis, e parecenos que aí non cabe nada. Aí cabía todo. Foron invadindo un pouco Santo Domingo. Eu xa as conocí na Plaza de Ángel Fernández Gómez, aquí está, pola parte de atrás do Concello, donde hoxe hai unha carpa con artesanías. Pois ali, e incluso donde está o Bar Celta, polo campo Castelo, todo aquilo, eran as barracas. Que logo foron índose un pouco hacia o que era o campo da Feira, que ora é a estación de autobuses, onde estaba campo da Feira, cárcel, toda aquela zona foron das barracas dos anos 60, 70. Houve un ano, no ano 83, no 82, que eu realicei a fe. No ano 82, o Concello intentou librar Lugo de barracas pensando que era unha idea genial. E leváronos para a Ronda do Carmen. A Ronda do Carmen é a que vai desde a Fonte dos Ranchos ao Palacio dos Deportes. Daquela non había árboles, montáronse as casetas todo por ali costa abaixo, choveu aquel ano que non queirades ver e foi unha auténtica desfeita. E entón no 83, que foi no primeiro ano que eu intervín na organización, leváronse a xunto ao parque, prácticamente onde está agora. Desde 1983 están donde están agora e non levan trazas de cambiar. Porque, por exemplo, hai sitios como en Pontevedra que as levaban, que as tiñan no medio da ciudad e cambiaron a espadeira do río para un sitio un pouco distante e armouse un cisco. E como aquí o tema das barracas e o tema das festas está moi consolidado e témolo en moita consideración, non creo que naide se atreva ahora a cambialas do sitio onde están. Ahora, cando os toquen a vos, pois seguro que algún de vos intervirá na organización e poderá opinar que se debe facer con esas cousas. 3 maus, vexo, 4, 5. A ver este razón que está genial, vamos por ali. Cando tíos pequenos ir a había música nas barracas que te petaba os oídos. No. Entonces, a ver, a única música, ves, esa é unha das cousas polas que a xente do parque, a xente que vive por esa zona, protesten das barracas. E eu comprendo, pero bueno, son uns días, os de que non vivimos ali pensamos, uns días non podemos aguantar. Os que viven ali é dicir que estamos moi tranquilos no todo o ano e veñonos da vara con esta música tan estridente. Por eso o ayuntamiento... Eso é verdad. Pois o ayuntamiento limita o nivel e non deixan que as barracas lle moito volumen. Ahora, cando pasamos por ali, os da tómbola do cubo, por exemplo, que nos atronan para que compremos os boletos aqueles, sí que efectivamente marean un pouco. En tempos a única música que había era a das orquestas. E acordádemos que, ou non podéis acordaros, pensade
que entonces non había megafonías. Eu acórdome cando unha orquesta de Vilalba, que era a Orquesta Nueva Lira, estrenou un micrófono, e que non había micrófonos. As orquestas tocaban de viva voz, desde os palcos non había altavoces. Acórdome cando compraron o primeiro micrófono, os seus correspondentes altavoces, e levábano envolto nun pañiño ali no coche que os trasladaba como ouro en mano, como que era unha cousa preciosísima. E falo do ano, pois, posiblemente, 1960. Xa sei, hai un dos meus netos, e non digo cal, preguntoulle a miña filla un día, mamá, cuando tú eras pequeña, en la antigüedad, había dibujos animados. Entonces, ahora, claro, efectivamente, e é que eu comprendo que vos pensedes eso. Na antigüedad, a antigüedad para vos é, pues, fai 30 anos, fai 40 anos. A antigüedad para mí tenía que ser un 1940 ou tirando máis para atrás no tempo dos romanos. Tres maus amigos que vos queirá. O que vele máis? Venga. A ver. Por que viñeche a Lugo? Porque vin a Lugo. Unha boa pregunta. Entonces, os de... Eu vin a Lugo por primeira vez a examinarme, porque en Vilalba non había instituto e tiñamos que estudiar como podíamos e vir a examinarnos a Lugo. Entón, eu vin a Lugo por primeira vez, pois con 10 anos, me imagino, a facer o ingreso do bacharelato no que se chamaba Instituto Masculino, que hoxe o Lucus Augusti. Pero logo vin a traballar. Cando cumplí 17 anos, empecé a traballar, e desde entonces levo en Lugo 53 anos, desde a máis remota antigüedade. Sí. Unha pregunta. O San Frilán va evolucionar máis? A veces non Si va a seguir evolucionando. claro, como todo. A ver, como todo. Non vas a seguir evolucionando. Lugo vai seguir evolucionando. Mira, cando eu vin a Lugo no ano 64, Lugo tiña 60.000 habitantes. Cando vías alguén que non conocías, ibas por Lugo, cando vías alguén que non conocías, decías, este é de fora. Cando hoxe ten casi o doble, e non medrou moito, e hoxe en día xa non é posible eso de decir, conozco-te, non te conozco. A ciudad evolucionou, cambiou totalmente. As festas cambian porque dependen do gusto das personas. A ti, tú non tes os mismos gustos que fai 3 anos. E dentro de 3 anos non che van gustar as mismas cousas. Pois o mismo pasa coas festas. Hoxe en día veñen unhas orquestas tremendas que se poñen ali diante do ayuntamiento con uns palcos máis grandes que o propio ayuntamiento e fai 20 anos as orquestas eran un pouco un remedio casi caseiro, porque o que viñan eran os solistas, e viña Juan Pardo, viña a Orquesta Mondragón, e viña Mecano. Hoxe en día esas atraccións non veñen tantas porque son moito máis caras, e entón potencian as orquestas porque son baratas, relativamente. Entonces, depende dos gustos, da economía, das circunstancias, pero todo vai cambiando. Vosotros conoceredes unhas festas moito máis diferentes que este, muitísimo, non sabemos como, pero son totalmente diferentes, porque vos tampouco vades a ser os mesmos, vades a ser moi diferentes a como sodes agora. Pois é unha pregunta boa por moi difícil. Pois, a ver, a
mí gustabanme moito o San Froilán dos anos 80, por exemplo, porque non estaba afeito a ver moitas cousas. O San Froilán de ahora sígueme gustando porque sempre é algo novo, pero do que máis me gusta do San Froilán é o carácter popular damos a remidor e todo. Son unhas festas tan, iba a decir, extrañas, non, diferentes. Para que haxa un bon San Froilán non significa que veñan 20 orquestas ou 10 solistas a actuar. O San Froilán dos millores espectáculos do San Froilán, porque a mí pásame os días que está menos xente, é dicir, que pouco ambiente hai hoxe, é que somos poucos os que estamos peregrinando polo medio de Lugo para facer festa. Entón, claro, Trapero Pardo falaba das súas festas patronais nos anos 60, 50, 70, porque viñan moita xente da aldea, viñan moitos tipos característicos, viñan moitas atraccións, e eran unhas festas magníficas. Nos anos 80 seguiron sendo festas magníficas do millorciño. Eu supoño que vos sonan Álvaro Cunqueiro. Álvaro Cunqueiro decía do Domingo das Mozas que era a festa máis fermosa do outono galego. Pero non olvidades isto, a festa facémola nós, e enchendo Lugo facemos festa e facemos as millores festas. Por que o día de San Froilán é o 5 de outubro? Por que o día de San Froilán é? O 5 de outubro. O 5 de outubro, por que? Pois mira, ahora mismo eu creo que cando é algunha celebración. Pois mira, seguro que o dixen aquí no seu momento, pero a memoria é frágil. Entón, eu creo recordar porque cando morreu o santo, pero sin absoluta seguridade do tema, o sea, é unha celebración que cadrou así, xa dixen antes, que as festas celebranse ahora porque coinciden co final do traballo no campo, pero creo recordar, pero non vos fiades nesto, que era por algunha conmemoración vital do santo. Non era porque morreu o 5 de outubro. É o que acaba de dicir. Pode ser que seña iso, pero con seguridade temos que mirarlo aquí. E cantos anos estiveses traballando para o goberno? Bueno. A ver, ou falar de un baixinho ou dou baixinho. Sí. Acórdase de como foi un ano determinado e o ano seguinte xa non se acorda. De todas maneiras, en este ano, ahora mismo, comparamos con o Ardelucus. E o Ardelucus foi tremendo, axudou o tempo e todo o demais. Este Domingo das Mozas houve moita xente, moitísima. A miña impresión personal é que menos que o ano pasado. Pero bueno, pode haber moitos factores, é dicir, pois, a cuestión económica tampouco axuda a moitas alegrías. En este momento hai unha especie de intranquilidade política que seguro que a vos chama a atención, pois hai momentos en que un está predisposto a salir da casa, a viaxar, a festexar, a tirar a casa pola ventana, que se dice así vulgarmente, e hai outros momentos en que por temas económicos ou por outro tipo de temas un está menos disposto a pasarlo ben. De todas maneiras, ter en conta que a población de Lugo duplícase, por decir algo, con motivo do San Froilán, e o San Froilán, que a festa de interés turístico galego nacional, e non sei se xa internacional, ainda non, pero seguro que o merece.
pero que é unha festa. Hai que verlo aí máis ou menos que antes. Eso é oscilante, pero o que vale é ver o presente. Aquí hai unha accidente. A ver, perdón, mira. Porque que non sabía que altra ella. Esta é a insignia do grupo fotocinematográfico familiar da que son presidentes. É o grupo que organiza a Semana de Cine de Lugo. Aproveito para decir que na Semana de Cine de Lugo o mellor público que temos é o dos nenos. Sempre, desde que empezamos coa Semana de Cine, fai 39 anos, os nenos, agora, aqueles nenos xa levan os seus nenos, porque agora son padres, foi o mellor público que tuvemos. Por certo, está de sendo moito xeito. A verdade é que sí.